Bueno, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Comenzamos entonces o pleno convocado para ordinario convocado para hoxe. Primeiro queríamos decir que se retrasou a dios e o pleno que tería que haber sido a semana pasada por un motivo que era poder traer a pleno un proxecto de despliegue da banda ancha aquí no concello. Pero, como é unha problemática que abarca moitos concellos, e va a haber unha reunión na Diputación, os técnicos de urbanismo e coa xente da Diputación para aclarar como tratar este asunto. Iba a ser o xoves pasado, entón a idea é facer esa reunión e pois, con eso pois, tratar de sacar adiante este plan, traelo aquí a someter a aprobación do Pleno. A Diputación adiou esa reunión para o día 29 de xullo, entón, evidentemente, ese proxecto tal como se presentou aquí non é viable, digamos, urbanísticamente, porque non trae nada. Entón, despois desa reunión habrá que falar ca empresa que faga as cousas ben e que todo o que presente que sea, digamos, factible para poder darlle para diante a ese plan de despliegue. Porque realmente non trae o que se di, nada concreto. É un plan de despliegue moi moito no aire, entonces o que fai falta, digamos, é facelo un plan decente. Entón, por iso non se somete a aprobación do pleno. Entón, hoxe tamén se presentaron por parte de Agrupación de Veciños de Boqueixón tres mocións para tratar deste pleno. Entón, procedemos, se queredes, a votar a non a votar, senón a votar a urxencia de atender estas mocións ora antes de empezar. Entonces, creo que podemos xa decir, pois, votos a favor de atender estas mocións neste mesmo pleno. Aquí creo que votamos todos. Entón, vamos, despois, no seu momento, trataremos as mocións. Vale. De todas formas, non sei se podo decir algo. Adiante, Aínda que adiante. votamos a urxencia, agradecemos que se manteña a urxencia. Nós, técnicamente, as mocións xa as presentamos tarde, gustaríanos presentar antes, pero presentámoslas antes da convocatoria. Polo tanto, non é un problema de que as mocións chegaran tarde, porque chegaron o venres, unha hora antes de recibirnos a convocatoria. Pero bueno, le seguimos agradecendo, tampoco tenemos ningún problema que sean tramitadas por urgencia. Javier, Sí. solo aclarar que o venres ás 9 estaba firmado xa os decretos. Logo hai unha tramitación administrativa que é notificación, no que simplemente quero aclarar Vale, eso, porque xa bueno. estaba feito. Vale. Poder desfacer todo para volver a facelo non tiña moito sentido, pero bueno, non ten maior trascendencia. De acordo. Outra antes de empezar, tamén outra noticia que vamos noticia. En Boqueixón hoxe temos según o centro de saúde 7 positivos Venga. en de COVID-19. Dous residen en Santiago, pero pertenecen son veciños de Boqueixón, entonces siguen vindo ao médico ao centro de saúde de Boqueixón, todos constan como de Boqueixón, pero habría agora hoxe mesmo 7. Pues, según posiblemente lunes ou martes se lles den a alta a algún destos, que realmente tiñan preocupación de que si esta ola aumentase moito aquí en Boqueixón, hai bastante tranquilidade, bastante optimismo en canto a que non se vaya a parece ser un incremento notable de contagios aquí no concello. Entón, pasamos entonces a tratar os puntos da orde do día. O primeiro punto é a aprobación da ata de sesión do Pleno do Concello que tivo lugar ao 9 de xuño de 2021. E o segundo sería a aprobación da ata de sesión do Pleno do Concello que tivo lugar ao 3 de xuño de 2021. Doulle a palabra ao portavoz de veciños de Boqueixón por si ten algunha aclaración que dar. Ben, a modo de introdución, o noso grupo quixera condenar o brutal asesinato de Samuel Luis na madrugada do 3 de xullo na cidade da Coruña, que é un brutal asesinato que nos entendemos que non pode quedar impune.
Do mesmo xeito queremos condenar os discursos de certas formacións políticas que están fomentando o odio e que están a aprender en certas capas da sociedade. Discursos intolerantes e peligrosos que, aínda que entendemos que deben enmarcarse dentro da liberdade de expresión, fomentan o odio e en nada axudan á convivencia. Por eso queremos deixar constancia no inicio deste pleno da nosa preocupación por este brutal asesinato e máis polos discursos que se están a dar na sociedade. E en canto ás actas, aínda que o secretario non o crea, non temos ninguna anotación que facer. Boas tardes. Por parte do grupo de goberno tampouco hai ninguna alegación que facer ás actas dos plenos anteriores. Creo que entonces aprobamos por unanimidade as actas das sesións anteriores, tanto a do 9 de xuño como a do 3 de xuño. Punto número 3, modificación de créditos, suplemento de crédito 2021/1. Este suplemento de crédito ven causado porque, por un lado, o acontecimento da parcela esa que está frente ao Concello, que é un pai do ano 2015, para rematalo, digamos xa que con boas palabras, o diñeiro que quedaba, que estaba aprobado para esa obra, ao final non chega, por de tantos retrasos, pois os presupostos variaron bastante. Entonces, houve que incrementar a partida para atender o presuposto da esa obra en 26.481,11. Había uns créditos iniciais de 8.145,94, porque agora, realmente, agora o total sería en 34.627,05. E, por outro lado, temos que solicitamos unha subvención coa Fondo de Compensación Ambiental en colaboración co Concello de Vedra, para adquirir unha serie de maquinaria para atender o que as zonas públicas do Concello. Estaba metida no presuposto unha cantidade que eran 6.000 euros por para cada Concello para poñer para esa subvención. Vemos aprobada a subvención, pero en vez de darnos o 80%, danos un 65%. Entón, hai que poñer unha diferencia maior, que son estes 4.500 euros a maiores, dos que ten que facer frente ao Concello. Entón, para esa maquinaria, pois, temos que poñer 10.500 euros. Entón, o que fai supoñer que temos que destinar ou modificar os créditos por importe de 45.127,05 euros. Que se fará algún cargo remanente líquido de estos tesorería. Entón, propoño aprobar inicialmente o expediente 2021/T21 de modificación de créditos, suplemento de crédito 2021/1 no orzamento municipal vixente correspondente ao exercicio económico de 2021. Segundo, expoñer ao público dito expediente durante 15 días hábiles mediante publicación de anuncios no boletín oficial da provincia e nos taboeiros de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello. Terceiro, aprobar con carácter definitivo o expediente se contra o mesmo non se presentasen alegacións ou reclamacións durante o período de exposición pública. E cuarto, publicar, unha vez aprobada definitivamente a modificación, un resumo da mesma a nivel de capítulo no tabuleiro de anuncios do caso do Concello e na sede electrónica do Concello e no boletín oficial da provincia da Coruña. Ten a palabra o portavoz de veciños de Boqueixón. Xavier, activa o micro, por favor. Desculpas, que hai acoples, por eso o desconectei antes.
Digo que con referencia a este, creo que empezamos polo punto 13 e non polo 2, non? Polo suplemento. Hola. Eu suplemento, sí, que eu falei. Sí. Vale, eu neste punto creo que hai un erro no... en todas as propostas, nas aplicacións, non é o programa 135, porque o 135, de feito, pensei que non viña nada. E non é o 135, sino que debe ser o... A ver se eu entendín ben ou entendín mal. Debe ser o 163, non? Convenio de vicepresidencia, adquisición de maquinaria, 6.000 euros. Porque que non existe o 135, centos aplicación orzamentaria, esa que poñes de saído 135. Te lo repaso, a ver que non tengo aquí el presupuesto, pero... El 135... Nada, te lo miro, ahora aquí non lo tengo para ver, pero te lo veo. Vale, que eran dúas cousas que non entendín. Unha esa que si están dotados 6.000 euros, pero na... no programa 163, e os 8.145 tampouco están no 135, sino que deben estar... 8.000, habría que facer unha búsqueda aquí co... Onde poden estar? Bueno, tampouco están nesa. E o que sí que non entende porque se dotan 45.000 euros cando realmente a modificación é de 30.981. Porque os outros 14.000 xa estarían dotados. Tiene razón. Es probablemente un error a la hora de la celda de Excel. De igual a. Seleccioné mal la casilla. Tiene razón, son 30.981,11. O sea, que o concepto no estado de ingresos 870 serían 30.981,11, ¿no? Eso eu tamén me deito case conto ao lelo, tamén me sabía que eso volvía que debía ser esos 30.981,11. Eso corrixímolo, evidentemente hai que o do programa aplicación económica, pois sabrá que tamén si realmente está ben ou non está ben ese programa. Então, non, e que poñedes aí non existe, por eso que se non existe non pode estar. Non sería un suplemento de crédito, senón que sería unha modificación como a primeira, un suplemento como a primeira. Eso os, perdón. Lo corrijo y os mando el programa en la económica correctos. Nada, fue un error seguramente de cortar y pegar de otras cosas. Vale, eso por un lado. Y en la segunda parte, sí que nos gustaría saber en qué consiste o acondicionamiento de la parcela. Despois das veces que foi ao pleno, non sabemos cal... No, efectivamente, en que non consiste. Nada claro.
Non, é que foron moitos plans, por eso digo, pero basicamente porque se incrementan 26.481 euros agora. Son todo diferencias de o ferro, evidentemente. Non é o mesmo precio que había no 2015 do que temos agora mesmo no 2021. Vale, pero non hai modificación sustancial no, no, no. proxecto, sino... había un proxecto no cal eran, creo que eran 40 algo, era para facer por ejecución, digamos, aquí do polo concello, que era tirar a casa, levar descombrar todo eso, limpieza, levar todo o vertedeiro, eso xa se fixo por un lado. Comprouse algún material ferro para aí e tal, e agora o que quedaba na partida para completar toda a obra que faltaba non chegaba para a obra, entón por eso hai que suplementar eso na esa cantidad. O que é o proxecto en si non se modificou, que non se pode mesmo. No, se non tamén teríamos unha vez que mandar outra vez a pleno outra modificación do proxecto, entón, hai un proxecto e hai que executarle dunha vez e ver que se a Diputación non lo financia como está así aprobado e deixamos, rematamos con ese expediente dunha vez. De acordo. Por parte do Grupo de Goberno, como xa ben explicou o alcalde, a parte técnica, bueno, xa se fixeron as salvedades. Entendo que os créditos finais no estado de gastos son 45.127, que son os 30.900. Bueno, os créditos que xa existían, 14.000 e pico, máis 30.900, e polo estado de ingresos, os créditos finais son de 30.981,11, non de 45, tal como se dixo aquí. Por parte do equipo de goberno, pois tamén estamos traballando un pouco para que este proxecto de acondicionamento da parcela de protección civil pois quede da mellor maneira posible, e incluso estamos planteando a posibilidade de rematalo con fondos municipais se con este proxecto non queda totalmente rematado, que como é o caso. Xa que nos temos que pois ater o que pon o proxecto que financiaba esa obra. Bueno, pues procedemos entonces a votación deste suplemento de crédito. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? 7 votos a favor e 4 abstencións. Seguinte punto da orde do día, modificación de créditos. Crédito extraordinario 2021/01. Este crédito extraordinario contén as seguintes partidas. Por un lado, se sabedes que se empezou a construir a nova estación depuradora en Alanxergude. Entón, a parte de fondos que ten que aportar o Concello de Bocaixón son 360.000 euros. Entón, que se teñen que aportar 200.000 no ano 2021 e 160.000 no 2022. E por parte do equipo de goberno, pois, conforme que a intervención tamén do municipal, acordamos que, xa que temos suficiente remanente de tesorería, pois aplicar xa directamente os 360.000 euros, deixaros xa apartados, cando se poida facer o ingreso xa á Xunta para que nos teñamos a nosa partida, nese caso, cuberta. Entón, que plantexase modificar este crédito para ese fin. Por outro lado, temos unha serie de subvencións que viñeron a aprobar, que se solicitaron unha vez aprobado o presuposto dos orzamentos do 2020 e viñeron aprobadas, pero con financiación por parte tamén municipal, como son a habilitación e mellora de infraestructura no Parque Empresarial de Sergude, que sería ali no
no punto limpo do Concello ali en Sergude, pois hai que condicionalo, facer unha serie de obras para adecuarlo tamén á normativa legal vixente. Entón, é un proxecto de 40 e pico mil euros, a aportación municipal para esa obra son dadas 6.862,07. E tamén se solicitou ao Teu Xacobeo unha obra de condicionamento nun entorno do camiño da Vía da Prata. Entón, conseguimos ali na lina salida de Rubial, onde estaba, se conhecedes ali, onde estaba antes o tanque do leite de Xulián, pois conseguimos ali a cesión por parte duns veciños dun terreno para acondicionar e preparar ali aquel trozo para que quede un poquinho decente. Entonces hai un por parte da Xunta danos 15.000 euros, e o Concello ten que poñer a maiores 12.301,80 euros. Outra obra que se solicitou tamén foi a cubrición e a mellora, ou sea, o condicionamento completo do parque da Escola Unitaria de Sergude, que sabedes que no ano 2000, este ano que estamos, ou bueno, se foi ano pasado, na Escola Unitaria del Estedo e na Escola Unitaria de Campo Rapado cubrían os dous parques. Entón, quedaba pendente da Escola Unitaria de Sergude, entón presentou un proxecto en torno a 50.000 euros e a aportación municipal para ese proxecto son 15.000 euros. Despois, en canto ás obras, este parece como POS máis 2021 adicional 2/2020-2021. Hai un POS adicional 1/2020-2021 que eran 220 e pico mil euros, no cal había unha serie de obras que eran como todas as obras destas que estaban aprobados os proxectos como complementarios. Podense meter a maioría deses proxectos neste POS adicional, pero quedaba unha obra sin suficiente financiación por parte da Diputación. Entonces esa obra vai a quedar para unha segunda fase, e para completar o orzamento desa obra pois ten que poñer o Concello 32.060 euros. Un mobiliario para unha dependencia municipais que nas que tampouco non había para presupuesto 235,95 euros. Vamos a tratar de redactar un plan de mobilidade urbana sostible no Concello, que é preciso sobre todo para optar a unha serie de subvencións tanto da Unión Europea como determinadas consellerías para temas de mobilidade, temas de sendas, temas de... Entón, en torno a 12.644 é un presupuesto que tiñemos por aí para facer ese plan de mobilidade, que habrá que contratalo e habrá que sacarlo a contratación pública. Por outro lado, tamén temos un convenio que está asinado entre Boqueixón e Vedra para a recuperación do bosque sagrado do Monte Licino. É un proxecto que desarrolla unha arqueóloga que reside aquí, precisamente aquí en Vedra, que está un proxecto de recuperación deste bosque en contorno do Pico Saco e toda o que é a Serra do Pico, que serían 10.282 euros, que repartido entre os dous concellos pois corresponderían 5.141 a cada un dos concellos. Co que temos que faríanos falta un crédito extraordinario de 454.245,55, que será con cargo remanente de tesorería. Entón, a proposta que se trae aquí a pleno é a seguinte: aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos no orzamento municipal vixente correspondente ao exercicio económico de 2021. Expoñer ao público dito expediente durante 15 días hábiles mediante publicación de anuncios no Boletín Oficial da Provincia da Coruña e nos tabueiros de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello. Aprobar con carácter definitivo o expediente se contra o mesmo non se presentasen alegacións ou reclamacións durante o período de exposición pública. E publicar unha vez aprobada definitivamente a modificación un resumo da mesma a nivel de capítulos no tabueiro de anuncios da Casa do Concello e da sede electrónica do Concello e no Boletín Oficial da Provincia da Coruña. Ten a palabra o portavoz de veciños de Boqueixón. Ben, grazas. Nos vamos a estarnos igual que fixemos no anterior punto.
pero sí queremos deixar dúas cuestións, a ver se se entende o que queremos decir. En primeiro lugar, vemos que existe unha deficiente planificación orzamentaria no Concello. Cuantitativamente, vemos que son unhas modificacións dunha porcentaxe moi alta, tendo en conta uns orzamentos que se aprobaron no pasado mes de febreiro, é dicir, seis meses despois faise unha modificación do 10,77% dese orzamento, polo tanto, podemos concluir de que a planificación foi mala. Ou, en segundo, un corolario, unha implicación que leva a suposta, é de solicitar de explicacións pois a quen pasa por ser o coordinador dos orzamentos, o coordinador político dos orzamentos, que non sabemos moi ben se traballa ou se non traballa, pero á vista desto está claro que o primeiro tiro xa saiu bastante, bastante errado. E, en segundo lugar, quixeramos deixar constancia da preocupación que nos dá o de ter un alto remanente de tesourería. A ver como podo explicar isto para que se nos entenda. Un concello como a Boqueixón, que teña un remanente de tesourería aproximadamente do 100% dun orzamento ordinario, e neste caso, cos datos concretos, o remanente de tesourería no ano 20, segundo a liquidación, ascende ao 81,82% do presuposto 2021, ao noso ver significa que non está ben dimensionado o orzamento, porque existen necesidades, actualmente existen necesidades que non se están atendendo, e non é por falta de presuposto. Pensamos que non é unha boa xestión, senón unha mala xestión no que ten que ver coa dimensión do que se gasta e, sobre todo, en que se gasta. Creemos que está ben que exista un remanente de tesourería, pero chegados a estes límites, creemos que, igual que por defecto sería criticable, por exceso é máis criticable aínda, porque vemos que se podría facer moitas máis cousas que non se fan. E despois quixéramos tamén pois ter explicacións de certas cousas que xa o alcalde deu pinceladas, como do plan de mobilidade, que de momento será para financiar o proxecto. Tamén nos gustaría saber e estar estar pendentes de que consiste o proxecto de recuperación do bosque sagrado, e máis se podemos facer algunha aportación. En canto as obras do POS Plus 2021, por moito que me esforce, non dou sabido cales son as obras, polo tanto agradecería de que me dixerades cales son a relación de obras que se incluen e que non se incluen, porque por cantidades soy incapaz de velo. E tamén tiñamos para preguntar en que consisten as obras de habilitación que se quedou explicado. De momento nada máis. Moi ben, pois o tema do crédito extraordinario a nivel de cantidades creo que quedou ben explicado pola intervención do alcalde. Eu só vou a responder moi brevemente ás acusacións directas de Xavier hacia a miña persona en canto a deficiente planificación orzamentaria. Direille que non existe tal deficiencia na planificación, xa que optouse, como vostedes saben, por un principio de prudencia valorativa e non se incluíron os proxectos para os que non había unha subvención certa, e agora, pois, que xa temos a subvención para eses proxectos e temos a posibilidade de incorporar remanente ao presuposto, vámoslo a facer. E xa lle anuncio a vostede tamén que non vai a ser nin a primeira, nin a segunda, nin a última. Caberá 4 ou 5 modificacións de crédito ao largo deste ano, porque temos suficientes proxectos para facer esas modificacións. Entonces non se preocupe vostede, que o remanente ímolo a gastar e ímolo a invertir e ímolo vai a redundar no beneficio dos veciños de Boqueixón. Nada máis.
Gracias, José Manuel. Gracias, Xavier. Entón, procedemos a... O que preguntaste deses proxectos, pasaremos xa a relación dos que se incluíron nestas... Nos do POSA, ou seja, que eran os proxectos complementarios os que se incluíron nesta plan adicional. O proxecto que temos que nos presentaron da recuperación do bosque de Sagrado tamén temos aí, tamén se vos pasará un Word, ou seja, un PDF co proxecto que nos presentaron. Procedemos entonces a votación desta modificación de crédito. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 4 abstencións. Punto número 5, plan estratégico de axudas e subvencións do Concello de Boqueixón 2021-2024. O artigo 3 da Lei 40/2015 do 1 de outubro de réxime xurídico do sector público fixa como un dos principios que debe respetar na súa actuación calquera administración pública ou da planificación e dirección por objetivos e control da xestión e avaliación dos resultados das políticas públicas. Do mesmo xeito, o artigo 8 da Lei 38/2003 de dotada 7 de novembro, xeral de subvencións, establece que os órganos das administracións públicas deben concretar un plan estratégico de subvencións os objetivos e efectos que se pretenden coa súa aplicación, o prazo necesario para a súa consecución, os custos previsibles e as súas fontes de financiamento, supeditándose todo eso, en todo caso, ao cumprimento dos objetivos de estabilidade orzamentaria. A regulación dos planos estratégicos de subvencións desenvolveuse no Real Decreto 887/2006 do 21 de xullo, polo que se aproba o regulamento da Lei 38/2003 do 7 de novembro xeral de subvencións. O Tribunal de Contas, no seu informe de fiscalización dos planos estratégicos de subvencións da área político-administrativa do Estado, aprobado polo Pleno do Tribunal de Contas o 30 de outubro de 2014 e que foi elevado ás Cortes Xerais o 7 de marzo de 2017, recomendou aprobar anualmente normas para a elaboración dos PES e para determinar o contido dos informes de seguimento dos mesmos que poderían coadxuvar aos xestores públicos na execución da política subvencional. A proposta do acordo é a seguinte: aprobar o Plan Estratégico de Axudas e Subvencións do Concello de Boqueixón 2021-2024, dispoñer a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia da Coruña, a sede electrónica do Concello de Boqueixón. Este acordo que pon fin á vía administrativa e contra ele poderase interpor recurso ao contencioso administrativo no prazo de 2 meses contado dende o día seguinte ao da súa publicación, conforme a Lei 29/1998 do 13 de xullo, reguladora da xurisdición contencioso administrativa. Acompañouse facilitouse-vos a todos o contido deste plan estratégico de subvención do Concello de Boqueixón 2021-2024, elaborado conforme a maior parte dos plans estratégicos que de subvencións dos distintos concellos que ten aquí Galicia. Entón, pois, se queres podemos debatir e ver que cousas poden mellorar ou que cousas se poden implementar a maiores do que se aproba neste plan xenérico. Dou-vos tempo a botar unha ollada ese plan estratégico. Pregunto. Dou-vos tempo a botar unha ollada? Sí, non a lelo moi profundamente, pero sí a saber de que vai. E o que nos parece que é un pouco xenérico, pero pode ser un bo punto de partida, pois, para acabar coa barra libre que eran as subvencións, a concesión de subvencións no Concello. Non se acorda cando foi a última convocatoria. Despois, tamén depende das convocatorias. O que sí que intervimos co que teñamos pensado comentar. Un segundo.
é que non quere decir, decimos o da barra libre, pero non quere decir isto de que non esteamos de acordo con que se establezcan plans, incluso plurianuais, convenios plurianuais con distintas entidades do concello, que ven por a celebración, pola organización da celebración de festas, como pode ser pola formación musical de algunha asociación que ten moitísimos nenos, pois que lle está dando formación, de que sepan un pouco, é a queixa que tamén poden ter, e os organizadores de festas, de que teñan un fixo, porque sepan que poden contar. O sea, non estamos en desacordo cos convenios específicos, sempre cando estean justificados, que estes deberían ser plurianuais, e despois, pois, como punto de partida, pode servirnos o plan estratégico, é o que pensamos. Que o podemos pulir, desde logo que se pode pulir moito, pero tamén se pode pulir despois nas convocatorias específicas das subvencións que se vai a sacar. Eu creo que está ben ter un plan marco. E a intención deste plan é precisamente eso, ter un plan básico de workar que rixa todos os procedimentos que se saquen a partir de agora, en cada convocatoria que se vaya abrindo, pois, digamos, por si, poñer unha, concretar moito un pouco máis cada convocatoria, que é o que se vaya a valorar, que é o que se vaya a solicitar, todo este tipo de cosas que creo que son máis para convocatoria a convocatoria. Por parte do Grupo de Goberno non temos ninguna cousa que engadir a este plan estratégico de subvención, si aproveitar este pleno para anunciar que mañán a Xunta de Goberno, na Xunta de Goberno de mañán xoves, se aproban as bases para a subvención a entidades para o ano 2021 por un importe total de 12.000 euros, como iba recollido nos orzamentos de 2021. Nada máis. Procedemos entón á votación deste plan estratégico de axudas e subvencións do Concello de Boqueixón 2021-2024. Votos a favor? Unanimidade. Gracias pola unanimidade de todos. Pasamos agora ao que sería a parte de control. Primeiro, toma de razón das resolucións da alcaldía citadas entre 1 de maio e 30 de xuño de 2021, e creo que se vos felicitaron todas a todos. Alguna, entendo que si hai alguna cousa que queirades en principio valorar ou aclarar, que se vos aclare, pois... Para iso estamos. Punto número 7. Toma de razón do reparo de legalidade emitidos pola Secretaría de Intervención entre o 1 de maio e o 30 de xuño de 2021. O señor Secretario Interventor certifica que no período comprendido entre o 1 de maio e o 30 de xuño de 2021 non houve reparo de legalidade na Secretaría de Intervención. Punto número 8. Toma de razón da liquidación do orzamento da entidade local Concello de Boqueixón correspondente ao exercicio 2020. Do cal se extrae que o resultado orzamentario axustado do exercicio presupuestario 2020 foron 714.028,42 euros, e que o remanente de tesoureiría a 31 de decembro de 2020 son 3.452.608,71 euros. E este remanente de tesoureiría o que nos vai a permitir é facer estas modificacións presupuestarias ou modificacións de crédito para aqueles proxectos que xa tenemos bastante estudiados, e aqueles que poden xurdir e que creamos que todo o mundo, todos creamos que son importantes de atender con cargo a este remanente de tesorería, pois así se fará.
Entón, agora pasaríamos ao punto número 9, que sería, vamos, non recordo a pregunta, senón as mocións que foron presentadas por o Grupo Municipal de Veciños. Quen quere intervir en primeiro lugar, toque toma a palabra. Pois depende de que por cal empezamos. Hai os mismos. Pois empezamos pola moción en relación ao Fondo de Contingencia de Execución Orzamentaria en Petuel. Presentamos esta moción, tal e como expoñemos nos motivos, no Orzamento Xeral do ano 2021, pois reservouse unha partida de 28.000 euros no Grupo do Programa 929 Participación Veciñal como Fondo de Contingencia de Execución Orzamentaria. Vemos que vista a situación actual provocada pola pandemia da COVID-19, o desenvolvemento da actividade económica en moitos dos sectores e en moitos da actividade empresarial que están desenvolvendo os nosos veciños en Boqueixón, que non está en niveis normais. Creemos que a administración local debe actuar como administración subsidiaria das outras administracións públicas e vemos tamén que na actualidade moitos dos empresarios non puderon acceder ás múltiples axudas convocadas por outras administracións públicas, polo Estado, pola administración autonómica e pola deputación. E hai que considerar que a situación de pandemia reduce ingresos e incrementa gastos de moitas das actividades económicas. Consideramos tamén que, froito desta situación de excepcionalidade, nestes anos, o Concello de Boqueixón deberá exonerar ás pequenas empresas e autónomos do noso Concello dos impostos, taxas e precios públicos aplicados polo propio Concello. Do mesmo xeito, habería que atender ás familias que, non estando nunha situación de exclusión social, tiveran reducidos os seus ingresos ordinarios motivados, por exemplo, pola situación dos ERTEs. É por iso polo que sometemos ao Pleno do Concello de Boqueixón a adopción de 4 acordos de establecer unha liña específica de axudas a pequenas empresas e autónomos que cubran os impostos, taxas e precios públicos municipais dos dous últimos anos. Isto é máis fácil que exonerar ou facer unha modificación da ordenanza fiscal dos impostos. Establecer unha liña de axudas directas ás pequenas empresas e autónomos para pagar os seguros sociais. Establecer unha liña de axudas directas ao establecemento de Boqueixón para axudar a pagar os alugueiros e establecer liñas de axudas directas ás familias con algún membro en ERTE ou que tuveran algún membro en ERTE nos dous últimos anos para financiar impostos, taxas e precios públicos aplicados polo propio Concello. De momento, nada máis. Pois, con respecto a esta moción, direi que eses 28.000 euros que iban no orzamento de 2021 para o fondo de contingencia xa están comprometidos a través dun convenio que firmou o Concello de Boqueixón coa consellería, con dúas consellerías, coa Consellería de Emprego e Igualdade, coa Consellería de Presidencia, Xustiza e Turismo, para subvencionar con 1.000 euros a cada un dos establecementos que solicitaron a subvención do plan hostelería. Entonces, non podemos dispoñer dese fondo de contingencia. Por outra parte, a Xunta de Galicia ten concedido no Concello de Boqueixón axudas por un importe de 229.750 euros a través de dous plans de rescate habilitados para autónomos, microempresas, hostaleiros e outros sectores afectados polas restriccións sanitarias. A esta cantidade debemos sumar 32.500 euros de axudas do PEL Reactiva, Fondo de Financiación para a Reactivación Económica e Social da Provincia de Coruña. A maiores de todo isto, o Concello de Boqueixón ten axudas para a emerxencia social a través dos servicios sociais deste Concello. Se non recordo mal, e falando así un pouco de memoria, creo que no que vai de 2021, e xa pasaron máis de dous meses, entrou esta semana unha solicitude de axuda para a emerxencia social, unha única solicitude. Entonces, non quere dicir que non estemos de acordo en que desde as institucións públicas, e concretamente desde o Concello, se deba apoiar a todas aquelas empresas, autónomos e particulares que estén pasando apuros por esta situación derivada da crise sanitaria, pero neste caso vamos a rexeitar
a moción do grupo de veciños. Sí. Se non entendín mal, os 28.000 euros van a ser para o plan hostelería, decir, solo para os hosteleiros, non? Sí, a ver, adherímonos ao plan rescate, creo que é o número 2 da Xunta de Galicia, para hostelería. Entón, a idea era solamente o Concello aportar con estes fondos para todas aquelas axudas que non fosen atendidas pola Xunta de Galicia. Entón, o que se fixe foi, a parte acordouse así en todos os concellos que nos adherimos a este plan de rescate, dar unha axuda de 1.000 euros a cada, a maiores do que dá a Xunta, do que da cantidad que lle subvenciona a Xunta. Entón, en Boqueixón houbo 28 solicitudes, 26 solicitudes que van a supoñer 26.000 euros que se van a levar entre cada un, ou sea, 1.000 euros a cada unha destes establecementos. Foron todas as subvencións que todos os establecementos que solicitaron as axudas, todos foron aprobadas, e o Concello vai ter que poñer para cada un deles 1.000 euros, que están xa aprobados e xa están listos para, creo que para tamén para o pago por parte da Xunta de Galicia toda esa cantidade. Seguimos, vai haber conforme a moción que presentades, entendo que as líneas de axudas, conforme dixo o portavoz do goberno, hai as líneas de axudas que hai para emerxencia social, si que siguen existindo, van a seguir existindo mentras haxa presuposto, e ainda que non haxa, pois si que se van a seguir atendendo as solicitudes todas. Por suerte hai poucas solicitudes. Creo que supoño que será porque non existe tampouco necesidade. Todo aquel veciño de Boqueixón que, vindo ao Concello, a servicios sociais, solicita unha axuda de emerxencia e xustifica os motivos por os cal se teñen que conceder ou por cal está nesa situación, pois é atendido sin ningún tipo de problema por os servicios sociais, como non debería ser de outro xeito. Entón, creo que nese caso estamos bastante ben atendidos, e vais a seguir facendo así, independente de que haxa ou non haxa partida presupostaria para atender ese tipo de situacións, que sí que se van a seguir atendendo por parte do Concello. Ben, antes de rematar, porque xa que presentamos a moción temos a dispensa de, supoño que teremos a dispensa de rematar, unha pregunta adicional. Non é posible sacar do remanente de tesourería para financiar algúns gastos extras dos autónomos e non cargalos cos impostos, cando menos cos impostos municipais, esas tasas? Hombre, eu entendo que sí, pero eu entendo que habrá moitos autónomos que estuvesen unha situación mala. A maior parte dos autónomos que eu coñezo en Boqueixón, non es que non fosen do ramo da hostelería, eu que máis ou menos estou traballando bastante, creo que bastante, incluso moito. Algúns creo que non están nada descontentos coa situación. Entón, que eu creo que pode haber máis problemas, posiblemente, ao mellor, en personas que entraron en ERTE, ou eso entendo que sí, que pode ser un sector un poquinho máis problemático, ou as familias que sí, que teñan situacións de dificultades económicas, máis que as empresas que non sean do sector da hostelería. Porque o pequeno comercio de Boqueixón posiblemente traballase máis que durante a pandemia que o mellor noutro momento, porque o que é o mercado de proximidade, a parte que as campañas que se fixeron incluso dentro do Concello
de mercar aquí no concello, porque realmente prácticamente temos de todo, pois creo que neso non sufriron tanto a crisis. Que aquí, sobre todo, eu polo que vexo, sigo estou bastante vendo todas as situacións, vexo que realmente o sector que si que sofreu moito é o da hostelería. E para iso houve moitas axudas, e son moitas son axudas bastante xugosas para o que cumpre ben os impostos, tasas e o que poidan pagar aquí no concello. Ben, nos discrepamos desta visión e o que sí que queremos pensar constante que en ningún caso na moción e non nos gusta, pois, mezclar o objetivo desta moción, que estamos falando basicamente da actividade económica de pequenos autónomos. Non sei se marchou a conexión. Non sei se me escoitaste o que estaba dicindo. Aquí perdemos a señal completamente. Ben, decía que o Concello que xo, o equipo de goberno que creo que se equivoca profundamente rexeitando esta moción, creemos que existen recursos do Concello para atender a exonerar os nosos pequenos empresarios do pago de impostos e de tasas ao Concello, que agradecemos o tono do señor alcalde, non me gusta en absoluto o tono do portavoz do equipo de goberno. E como non me gusta, tamén o digo así de claramente. Moitas gracias, sentimos moito de que non aproben esta moción. Pues entonces a moción, votos a favor. Votos en contra. Rexeita entonces esta moción. Segunda moción por parte de veciños. Oye, se non. Oye, se me. Sí, sí, sí. Presentaré a segunda que non, a moción en relación ao fomento das campañas contra LGTBI-fobia. Paso á exposición de motivos. O pasado sábado, 3 de xullo, ás 3 da madrugada, Samuel, un mozo como a ti, como a min, como teu fillo ou filla, como a todos nós, foi asesinado dunha brutal malleira por unha manada de intolerantes que non son capaces de aceptar que todos somos iguais. Samuel era como a ti, como a min, como a todos nós. Ou é que hai un patrón que todos temos que seguir? Estas manadas de intolerantes están adoctrinadas no odio e na violencia ao diferente. Xa se é este gay, lesbiana, trans, bisexual, muller, pobre, inmigrante. Non se pode normalizar un discurso de odio contra o que non é como a nós, porque este discurso está matando. Mari Carmen, non se che escoita ben. Pete
servizio opcional non si accopla. Non, non... pode aler calquer outro membro do vosso grupo, se vos parece, porque Mari Carmen non se escoita. Se non vos importa. Iba a andar de ti. É que non me teño aquí diante, espero un momentinho que a busco. Tiña aquí a miña, pero... Bueno, mentre de onde estábamos... Non se oye, non? Nada? Ahora sí, ahora sí. Ah, a ver, entonces. A ver, boa exposición de motivos outra vez, entonces. A ver se falo rápido. O pasado sábado, 3 de xullo, ás 3 da madrugada, Samuel, un mozo como a ti, como a min, como teu fillo ou filla, como a todos nós, foi asesinado dunha brutal malleira por unha manada de intolerantes que non son capaces de aceptar que todos somos iguais. Samuel era como a ti, como a min, como a todos nós. Ou é que hai un patrón que todos temos que seguir? Estas manadas de intolerantes están adoutrinadas no odio e na violencia diferente. Xa sea este gay, lesbiana, trans, bisexual, muller, pobre, inmigrante... Non se pode normalizar un discurso de odio contra o que non é como a nós, porque este discurso está matando. Non se pode negar que se está matando pola nosa orientación sexual, pola nosa identidade de xénero, por ser quen somos e quen queremos seguir sendo. Ninguén debería acabar coa vida de ninguén, nunca. Nin por ser quen somos, nin polo que somos ou desexamos ser. Porque hoxe foi Samuel, pero mañá serás ti, eu, o teu fillo, a tua filla, nós, calquera de nós. O asesinato de Samuel é o resultado da sociedade que estamos a crear, da legitimación da violencia de todo tipo, da indiferencia política ante un avance de odio e de violencia. Por iso denunciamos o asesinato de Samuel, a LGTBI-fobia, os discursos de odio en contra de todos os dereitos humanos, a falta de apoio institucional, a desprotección das minorías, a inseguridade e a perda de espazos públicos para ser libres. Denunciamos a violencia, o medo, a burla, o pasotismo da sociedade. É por iso que sometemos ao Pleno do Concello a adopción dos seguintes acordos. A elaboración dun manifesto de condena da institución municipal cada vez que se produzan actos de violencia contra calquera tipo de colectivos. Campañas de información e sensibilización en todos os centros educativos para fomentar en todos os nenos e nenas, mozos e mozas, a tolerancia, o respeto e a convivencia. Campañas de información e sensibilización á poboación en xeral, especialmente a pais, nais, mestres, monitores de tempo de lecer contra a homofobia, que se fomenten campañas contra a LGTBI-fobia. Está, a ver. Coito, se ven? Moi ben. Ah, vale. Nada, pois nada máis que engadir. Penso que bueno, na moción poderían se poñer máis cousas, pero, bueno, penso que este asesinato deste rapaz foi bastante grave. E, bueno, gustaríanos por parte do Concello que se admitiera esta moción e que se puxeran medios para que isto non volva a ocorrer. Que non pase como no caso das mulleres, que primeiro parece que se tomou un pouco, bueno, non vamos decir a broma, pero un pouco menos en serio, hasta que no Concello pasou o que pasou e a partir deso parece que se foi tomando máis conciencia, que por desgracia non teñan que ocorrir este tipo de cousas para sensibilizarnos. O Grupo de Goberno de Boqueixón está en contra de calquera tipo de violencia, sexa de índole que sexa, como contra calquera tipo de discriminación. Como representantes públicos, e aquí xa incluo co voso permiso a todos os membros desta corporación, debemos abogar por unha sociedade
na que as xeracións futuras vivan en igualdade e na que o respecto aos dereitos humanos sexa un piar fundamental da convivencia e do desenvolvemento como sociedade. Por parte do Concello, realízanse cada ano dúas programacións especiais. No mes de marzo, con motivo do 8M, campaña 8M no Camiño da Igualdade, Obradoiros de Igualdade dirixidos á infancia, documental Tan distintas, tan iguais, edición dunha gala de linguaxe inclusiva, renovación da imaxe das escaleiras interiores do Concello, realización de murais, exposicións, etc. En novembro, con motivo do 25N, a realización do evento Xornada de Sensibilización en Violencia contra a Muller, publicación do conto Alén, Loita e a Cariña, Fotocol pola Igualdade e diversas campañas ao redor do lema As mans para loitar, non para ferir, a fala para cariñar, non para anular. Ademais, levanse a cabo outras actividades en prol da igualdade en contra da violencia de xénero noutras datas. Contacontos dirixido á poboación infantil participante no verán activo. A modo de exemplo, direivos que nesta segunda quincena de xullo celebranse 4 contacontos para os 70 rapaces participantes nesta quincena no verán activo. Obradoiro de prevención da violencia de xénero en parellas adolescentes co alumnado de cuarto da ESO. En materia LGTBI, o Concello está adherido á campaña Liberdade de Ser e Sentir da Deputación da Coruña dirixida a sensibilizar sobre a importancia da tolerancia e igualdade das persoas independentemente da súa orientación sexual e identidade de xénero, reparto de pulseiras, exhibición da bandeira, disponibilidade de materiais, charlas, contacontos, etc. desde a web. Ainda que non o dixen na primeira intervención, nin corroborei o que dixo o portavoz de veciños, por suposto, este grupo de goberno condena firmemente os feitos acaecidos na Coruña nas pasadas semanas e por eso vamos a apoiar esta moción do grupo de veciños. Nada máis. Vale, pues gracias. Bueno, entón creo que aprobamos esta moción por unanimidade. Moi ben, moitas gracias. A terceira moción. A última moción é sobre a limpeza e acondicionamento periódico de espazos públicos municipais. A Lei de Bases de Réxime Local recoñece nos seus artigos 25 e 26 como competencias municipais, entre outras, a protección e xestión do patrimonio histórico, a protección da salubridade pública, a limpeza viaria de parques, xardíns, etc. Dende a Agrupación Municipal de Veciños, consideramos insuficientes, en algúns casos inexistentes, as limpezas que se fan no entorno dos espazos públicos do municipio, xa que non responden a uns criterios obxectivos preestablecidos e tampouco se fan cunha periodicidade programada. Por todo isto, solicitamos ao Pleno do Concello a adopción dos seguintes acordos. 1. A limpeza progresiva de todos os espazos públicos de titularidade municipal, Pico Sacro, Ponte Ledesma, Ponte Puxacos, Pervenzas, Muiños, Pontes, Villas. 2. Programación periódica de actuacións de limpeza e acondicionamento de ditos espazos públicos en base a uns criterios obxectivos que se estipularán. 3. Potenciar a sinalización de puntos de especial interese municipal, repoñendo aquelas sinalizacións que se atopen deterioradas. 4. Difusión nos medios de comunicación municipais, Facebook, web, etc., das actuacións que se levarán a cabo, especificando lugar e data para favorecer así a participación veciñal. Eu creo que son 4 puntos claros, é unha moción non longa, unha moción clara, que non se fai, é dicir, non se poden limpar os espazos públicos cando hai festas, non? Iso non é un criterio, creo que, obxectivo único, ten que haber máis, non? É dicir, porque se nos basamos só niso, hai certos espazos que necesitarían un adecentamento máis periódico que outros, non? Pola afluenza de xente, etc. Entón, o de limpar viais só cando hai festas, pois non ten moito sentido. Pode telo en parte, pero, bueno, non debe ser ao noso parecer o único criterio para iso. E despois, como fan noutros concellos, o lóxico tamén é que se usen todos os medios para, pois, subir fotos, etc. Fotos de como queda,
de como queda unha vez que se limpa, para que todo o mundo pois poida dicir o que pensa tamén, porque todos somos veciños e non só os concelleiros e concelleiras aquí estamos. Entonces pois está ben que, bueno, se suban fotos para que todo o mundo faga. Non o digo por dicir, senón que o digo porque hai concellos que así o fan. Non quero dicir con isto que se suban fotos de todo o que se faga, pero bueno, polo menos pois algunhas fotos para ver en que estado queda, non? E despois, en canto ao que poño aquí de limpeza periódica de zonas de especial interese municipal, refírome especificamente a Ponte de Ledesma, que xa volva a estar como está. Entón, claro, eso non é limpala un ano e hasta dentro de 10 anos deixala como está. O cauce do río na ponte, pois está como está. A ponte, pois xa volva a estar con ervas, etc. Por tanto, pois habrá que facer unha programación, algo pois periódico para que se paga cada X tempo, non? E creo que nada máis pola miña parte. Tratarei de responderlle aos puntos que vostede plantexa na súa moción. Perdemos a seña. Perdón. A limpeza progresiva de todos os espacios públicos de titularidade municipal ou de especial interese, Pico Sacro, Ponte Ledesma, Ponte Busacos, Fervenzas, Muiños Fontes, Lavadoiros, Viais, etc. Desde o Concello, ao longo de todo o ano, estánse a facer traballos de limpeza nos internos que vostedes sinalan. Ben sexa a través dos operarios municipais ou ben a través dos operarios que se contratan con cargo a distintas subvencións, a PROL, campaña contra incendios, ou incluso a través do obradoiro de emprego. Creo que estamos utilizando e empregando todos os recursos que temos a nosa disposición para levar a cabo este tipo de limpeza. A limpeza faise seguindo criterios de necesidade e da urxencia das actuacións e de disponibilidade dos medios. Non hai outra maneira de facelo, Iván. Non é facer unha programación no mes de xaneiro e executala ao longo do ano. Hai unha serie de imprevistos, hai moitas contingencias e iso non o vemos en absoluto viable. Falas da programación periódica de actuacións de limpeza e acondicionamento de ditos espazos en base aos criterios objetivos que se estipularán. Bueno, os servicios de vías e obras programan periódicamente as intervencións de limpeza, conservación e mantemento que se han de levar a cabo en función de varios criterios objetivos, necesidades detectadas e demandas veciñais, e limpeza viaria en función da celebración das festas ou outros eventos en cada unha das parroquias. De feito, programas de todos os anos unha limpeza rotatoria nas distintas parroquias do Concello. Direille que hai parroquias que a data de hoxe xa se limparon dúas veces e non tiveron dúas festas. En moitas ocasións esta programación vese alterada e tense que ir adaptando segundo as contingencias que van xurdindo, nomeadamente averías de maquinaria e baixas laborais. A maquinaria que temos é a que é, e de vez en cando estropéase porque así é e pode pasar unha semana ou incluso 10 ou 12 días no taller. A iso temos que sumar que tamén temos os recursos humanos limitados. Estamos atravesando unha época na que hai bastantes baixas laborais e tamén afectou a este servicio, ou tamén afecta a este servicio. Polo tanto, é moi difícil establecer unha programación e non modificala pois, os 2 ou 3 días ou as 2 ou 3 semanas. Potenciar a sinalización dos puntos de especial interese municipal repoñendo aqueles que se atopan deteriorados. Bueno, con respecto a este punto, direille que este equipo de goberno xa ten un avance de proxecto para a sinalización integral do Concello. Isto é unha das inversións ás que se vai a destinar ese remanente de tesorería que tanto lle preocupa a vostedes. Con este proxecto preténdese sustituir a sinalización actual, que xa ten máis de 25 anos, por unha máis moderna e acorde aos tempos que vivimos, en a que se poidan sinalizar pois, aqueles elementos do patrimonio que non están sinalizados ou aqueles núcleos que están deficientemente sinalizados. Difusión nos medios de comunicación municipais das actuacións que se levarán a cabo, especificando lugar e data, favorecendo así a participación veciñal. Bueno, redundamos no mismo, a programación das actuacións
sofren variacións incluso semanais ou diarias, polo que publicar unha programación que vai a ser alterada pois non tería moito sentido. Aquí o que procuramos é atender as peticións de todos os veciños. Polo tanto, non llevemos sentido a aprobar unha moción que ven a pedir que fagamos o que xa estamos facendo. Nós entendemos que xa estamos facendo todas estas cousas que vostede din, cos medios que temos, coas dificultades que temos, coas contingencias e cos imprevistos que xurden día a día, pero entendemos que xa o estamos facendo. Polo tanto, vamos a rexeitar esta moción. Podo responder? Adiante, Iván. Ben, en canto ao primeiro punto, limpeza progresiva, non todos os espazos se limpan, moitos sí, pero non todos eles. Quizáis os que poña aquí, pois moitos sí, pero bueno, hai moitos lavadoiros que fai tempo que non se limpan. Se cadra o mellor fixéronse demasiados na súa época, tamén é certo, pero están feitos, son públicos e, polo tanto, habrá que coidalos mentres que sigan en pé. Dous, programación periódica, isto é como a todos, é dicir, o das baixas non se pode programar nin antes nin despois, claro, pero iso pasa en todos os sitios, e a pesar disso hai unha programación básica, non? É dicir, con iso non lle pido que se cumpra o que se fai a principio de ano, pero o que se pide é que exista unha programación que todo aquel que queira poida coñecela, e de aí falo dos medios de comunicación municipais, non da Xanela, porque iso, digamos, faise mes a mes, e, bueno, non sofre cambios, pero no Facebook podese decir dous días antes, mira, imos a limpar parroquia tal parroquia, iso podese decir cunha periodicidade mínima, de un día, dous días, tres días, e incluso se pode dicir, estamos limpando agora mesmo. Estas son as fotos. Tampouco pasa nada por dicir así, non? Entonces, por exemplo, aludía o portavoz a que o Departamento de Vías e Obras ten unha programación periódica rotatoria. Vale, pois eu quero coñecer cal é esa programación periódica rotatoria existente, como a min supoño que todo. Entón, pois, se non lles importa, se non la pasan, pois, perfecto. Porque así nós podemos, supoño que se poderá facer público, non? Bueno, se cumpren o que está nesta moción que presentamos hoxe, pois pódese aprobar e xa está, porque se cumpre, pois que se aprobe. O punto 3, sin embargo, non se cumpre, polo que dixo o portavoz municipal, porque aínda está en proceso para iso. Entonces todos os 4 puntos non. Insisto, eu non lle vexo sentido a aprobar algo que xa se está facendo. Vale, perfecto. Pois nada, comprobaremos que se cumpra todo iso. Non se está facendo nin o punto 3, nin o punto 4. No Facebook do Concello, nin na páxina web, non se especifica o donde se limpa, cando se limpa, nin se suben fotos de ningún tipo. E o punto 3, a sinalización do Concello, como ben dixo vostede, leva 20 anos que non se cambia. Entón, nin o punto 3, nin o punto 4 se cumpren. Pode ser que se cumpran, sí, pero que se cumpren a día de hoxe, non. Por lo tanto, a moción non é a posteriori, é a priori. Entón, pois eu creo que, bueno, que ten sentido que se aprobe, pero como son 7 contra 4, pois nada, non hai nada que facer. A miña opinión é esa. Gracias, de todas formas. Bueno, procedemos entonces a votación desta moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Rexeitase entonces esa moción. Pasamos entonces ao punto número 9, que serían rogos e preguntas.
Creo que foi onte ou antonte recibí un correo electrónico un rogos e preguntas por parte de Carmen Mari Carmen Soutullo. Entón, como son moitas preguntas, é moi extenso as respostas que temos que darlle, con bastante documentación, pois casi lle vou contestar por escrito e remito ya as respostas a todos os concelleiros. Pode ser? Sí, pode ser. Bueno, non fai falta que as lea, entonces. No, se queres, podes as ler, non hai problema. Leoas exactamente e engado yo a que me quedo aquí. Vamos a ver, leo rapidinho, se escoita ben. Vale, decir que tamén se aportaron o sea, xunto que as preguntas que aportei alguna foto para, bueno, para ilustrar alguna das preguntas, paso a ler as preguntas. A que debido que os contenedores de lixo do cartón e os voluminosos estén sen recoller durante varias semanas? Dúas, o estado da casa rectoral e a súa finca correspondente en Oural siguen en estado calamitoso, maleza, pintadas. Como están os trámites para a súa limpeza e adecentamento? Tres, o alumeado público en Oural e Villa La Paz igual está acceso todo o día, que apagado polas noites, que acceso día e noite. Supónse que haberá unha persoa encargada de supervisar estas incidencias. 4. Pistas en moi mal estado e con fochancas perigosas. Sirvan de exemplo a pista da Devesa Noente, a da Casa de Romaia e Igrexa do Ural, a da Casa de María Julia en Prenza as Costureiras, a da Casa de Begoña de Batallán a Casa de Conde, con varias fochancas. Para cando o arranxo destas e outras pistas? 5. Podemos informar sobre a ampliación da pista que vai da Devesa á Igrexa do Ural xunto á casa de Manolo de Bo? 6. Respecto aos viñedos altos de Torona, os veciños seguen a queixarse da queima de residuos, desvío dos cauces das auxas, tubos postos en regueiros que non se sabe para que son, construcción dun depósito de agua que non se sabe se se vai a encher con agua do río, dun regueiro. Podenos explicar algo de todo isto? Que beneficios ou prexuicios traen ou van a traer estas plantacións para Boqueixón? Teñen Altos de Torona todos os permisos en regra para realizar todas as obras que están a facer? Engado aquí que quedará o señor alcalde en xuntarse coa arquitecta e se houve esa reunión, a que acordo se chegou? Por que non falan cos veciños de Campo Agapado para ver a posibilidade de solicitar un paso de peóns no entorno das tendas? Consideramos que é moi necesario e os veciños o demanda. 8. Fixemos un rogo en un dos últimos plenos ordinarios da anterior legislatura solicitando unhas sendas peonís no lugar de Acorna, Pousada e en Villa La Paz, entre a Casa de Santos e a pista do taller de carpintería. Vamos a facer estas sendas? Hai algún proxecto ao respecto? 9. Primeiros auxilios e uso do desfibrilador. Sabemos que se fixe un curso para os estudiantes da ESO, pero sería necesario realizar un para a poboación en xeral. 10. Que lles parece a ruta do cicloturismo proposta pola Asociación Amigos da Ponte de Pontevedra, metida por registro 27 de maio de 2021? Vais a facer algo para apoiar esta iniciativa dentro do Concello? Puxéronse en contacto coas promotoras desta iniciativa? Engado unha última, que foi unha petición que me fixo un veciño, que é a limpieza do camiño que vai. A limpieza do camiño de monte que vai dentro do taller das costureiras en Castro da Riba á pista da Silveira e dentro do taller das costureiras á pista da casa de Delfín de Soto. O camiño este está sin limpar, é un camiño veciñal. Bueno, un veciño solicitou, ¿no? E a verdade é que sí que se usa, sí que se utiliza para adelantar para ir, para vir para Castro desde a Silveira ou para ir de Castro a Silveira, sí que se utiliza. Nada máis. Esta contase xe todo por escrito. Vale. Seguramente entrou o Bernes, posiblemente xa teñamos redactado todas as respostas.
Vale. Vale. Por eso mandei, por eso o enviei, para, bueno, para que forades preparando as respostas. Vale, pois. De acordo. Ben, eu pola miña parte teño varias. Tamén xas vou a pasar por escrito, Manolo, vale. Pero tamén as quero ler. Primeira cuestión, a comezos do pasado mes de xuño, 4-5 concretamente, tivo lugar un tramo do Rally Terra da Auga por algunhas pistas do noso concello. Personalmente tiven queixas de veciños da zona pola que pasou este rally de desperfectos nesas pistas, concretamente pola zona de Maravexás, así como a lixo, etc. As cuestións en canto a isto sería que van a facer neste tema, quen vai arranxalas e cando. Dous, un rogo a reposición dun contenedor no cemiterio de Noente, xa que levan 2 anos en el alí, cando previamente existía un. Tres, cando se procederá coa limpeza da pintada existente no frontal do palco do campo da festa de Pousada, cando se procederá coa colocación de novas papeleiras polo deterioro das existentes nese mesmo a zona, e coa corta e retirada da árbore que está no campo, sobre o campo. 4. Cando se procederá coa renovación da sinalización do tanatorio municipal do concello por deterioro da existente. Leva así meses. 5. O adecentamento, outro rogo, o adecentamento da área do lavadoiro do campo de Pousada, tamén xa o levo solicitando fai tempo. Outro rogo, colocación dunha marquesina en Donas antes de que principio o próximo curso. Outro rogo, a reposición dunha tapa dunha arqueta de saneamento entre as casas de Villa e Silva en Pousada. E dúas cuestións máis, na ponte de Ledesma, no entorno, colocáronse recentemente 2 bolardos para impedir a entrada ao campo, e como vostedes saben, hai outros de pedra no entorno da ponte. Polo menos os de pedra non cumpren o decreto existente que lles paso a ler. Os bolardos instalados nas áreas de uso peatonal terán unha altura entre 0,75 e 0,90 metros, un ancho ou diámetro mínimo de 10 centímetros e un deseño redondeado. Estes non son así. Entonces, digamos que incumpren a normativa. Se quere que lle pase normativa aos técnicos, tamén lle paso. E a última cuestión, xa que falamos tanto do Camiño de Santiago, estamos en Ano Santo. O Concello de Boqueixón propuso no ano 2004, solicitou a Xunta que tivese a ben declarar o Pico Sacro como BIC. Nesa época foi polo que foi. Despois propúxose polo Grupo Municipal de Veciños no ano 2017, insistiuse neste punto e non se sabe nada. Entón agora eu volvo a propoñer a declaración que se paga o expediente para a declaración do Pico Sacro como BIC. No ano 2021 e 2022 é Ano Santo, por tanto teñen un ano e pico para que sexa declarado como BIC. Sería, xa que falamos tanto de lendas do Pico Sacro, se nos se lle encha a boca a moita xente falar do Ano Santo, pois con estas cousas se potencia o Ano Santo, é dicir, declarando un ben público como é o Pico Sacro, como ben de interese cultural de todos e de todas. Esas son as cuestións. Gracias. A tapa da cantarilla está posta. Eu teño 4 moi rápidas que agradecía polo menos algunha delas que me responderon, porque xa digo, son moi directas. E unha delas, se non me responde, hasta pode ser que non durma esta noite.
No caso dos plans de extensión de fibra, quen financia estes plans? O goberno central a través do ministerio, bueno, é que como hai 23 ministerios en España, tes que perdonarme, pero non sei como se chama o ministerio. No, ministerio. Que nos na plan de extensión eu fixei memoria, bueno, estuve buscando ante non vin en ningún sitio como se financiaban, por eso pregunto, porque sei que a que está tirando Movistar pues son subvencionadas pola Xunta, non? No, que está tirando Movistar son subvencionadas polo goberno central. Todos os anos fan un concurso e axudican a extensión de fibra por provincia. Para o ano 21, para o concurso do ano 20, perdón, para o concurso do ano 20 que se resolveu agora no primeiro trimestre do 21, o plan de extensión da provincia da Coruña axudicáronllo a Telefónica. E, bueno, polo que eu recordo, o de Lugo axudicaronlle a outra empresa instaladora que non é coñecida, pois será unha UTE ou unha empresa que se constitueu para eso. A través de Antega, a Xunta de Galicia tamén financia extensión de banda ancha, o sea que estarían financiados tanto pola Xunta como polo Goberno Central. Eu creo que é Ministerio de para o desenvolvemento tecnolóxico, bueno, se buscas en Google PBNA, plan PNBA, perdón, ou Plan Nacional de Banda Ancha ou algo así, non o recordo agora, porque teño en favoritos do navegador, lévate a esas axudas anuais do Ministerio, que son as que financian o despliegue para as distintas provincias e que lle axudican a distintos instaladores. Entonces esta empresa que se puxo en contacto co Concello puxose para que facilitar a tramitación do urbanística, básicamente, non? Esta empresa, sí, efectivamente, esta é unha empresa de cara unha empresa privada que supoño que a lei a ampara para facer un despliegue de fibra óptica en Boqueixón. E, polo que sabemos, presentou este proxecto en moitos outros concellos. Desde os servicios urbanísticos, dixéronnos que este tipo de plan que afectaba todo o concello debería ser aprobado, debería ter unha aprobación inicial en pleno, unha exposición pública e unha petición de informes sectoriais. Como xa te expliquei a ti na chamada do retraso do pleno, de adiamento do pleno. Despois, como contou o alcalde, entendemos que foi porque houve este plan chegou non só a Boqueixón, senón a outros concellos. Supoñemos que se lle fixo a consulta a Diputación da Coruña, a Diputación da Coruña planteou unha reunión con todos os técnicos de urbanismo, técnicos municipais, para dar directrices de como se deberían aprobar estes plans, porque se ti lle podeches botar un vistazo a ese plan, pois di que van a estender a fibra por Boqueixón, pero pouco máis. Para iso emplean 152 páxinas ou 148. Entonces estamos á espera de que a Diputación dé as directrices de como se deben aprobar estes plans, ou se hai que requerirlle máis documentación, ou teñen que ou presentar dunha maneira distinta ao que o fixeron, e poder leválo a pleno ou tramitalo como un expediente ordinario ou como nos indique. Non sei se respondín á túa pregunta. Sí. Outra cuestión que quero deixar sobre, porque xa fixemos moitas veces este rogo, hasta incluso creo que metemos nunha moción, o tramo de 400 metros da carretera de Lavacolla, que pertence ao Concello do Pino, está cada día máis intransitable. Non hai unha fochanca, hai un pozo no medio da carretera que é peligrosísimo. Por lo tanto, como non vamos a instar ao Concello do Pino porque lle trae ao fresco esta estrada, eu son partidario de asfaltar o Concello de Santiago. Mirar a posibilidade de asfaltar fora do noso concello, sí, porque nos afecta fundamentalmente os veciños de Santiago, os de Lavacolla en específico, máis os de Boqueixón, e é un dos eixos vertebradores do noso concello, e está cada día máis intransitable, e ahora mesmo, se lle digo, non hai unha puchaca, hai un pozo no medio da carretera. Entonces, pois, instalos a que miren como se pode facer.
Pois supoño que sí, que habrá cuidado tamén xuridicamente de poder facer unha obra fora do Concello. E, en terceiro lugar, gostaria de saber como se transportan os cans á canceira de Bando, porque non sei se Bando recolle ou se é o Concello que non fai. E se é o Concello, gostaria de saber isto para que unha resposta por escrito, se se transportan en vehículos adaptados que nos transporta do Concello, bueno, todos os detalles estes, e máis tanto custa. E por último, tamén nun dos plenos, eu creo que hai aproximadamente 2 anos, dixémonos énfasis duns pivotes, non, duns muros de formigón que se puxeron no campo da festa de Boqueixón, na entrada, e que ora foron retirados. Entón, gostaríamos saber por que se retiraron, que nos retirou, todos os detalles. Os pivotes retirounos o Concello. Porque sabía de momento... E por que se retiraron? Porque de momento sabía, sigue sendo... Porque non hai 2 anos. Porque sigue sendo da Diputación. No, os pivotes xa levan tempo fora da liga. Xa levan, agora deben levar xa casi... Pero si levan tempo, pero, bueno, cando nos o propuxemos polo malestar de algúns dos veciños, pois casi que a culpa era nosa de... agora retiráronse sin saber por qué, entonces gustaría non saber con detalle por qué se retiraron porque agora e nunca. Porque solicitamos a Diputación a cesión dese tramo de vía, de vial, para que pase, digamos, a ser un vial municipal, por petición dos veciños que queren que esa zona sea, de, digamos, peatonal, esa cara de como vía de comunicación. Entonces, mientras a Diputación non nos ceda ese vía, que xa hai un ano que está máis dun ano que está solicitada esa cesión, pois a ver se si, un momento que o fagan, pois si trataremos de cerrar toda esa zona e acondicionada para o disfruto dos veciños sin ter que anden os coches cruzando polo medio. Vale, entonces a miña pregunta específica e si que solicito unha resposta por escrito é por que no pleno que nos dixemos de quitalo nos dixeron que non e por que agora os quitaron, porque ahora no, porque hai uns meses que os quitaron. Gostaría de non saberlo. Vale, pois pues xa se respostará por escrito tamén. Moitas gracias. Nada máis, podo dormir, que xa sei que financia a extensión da fibra, que era o que me mantiña. Nada máis, entón. Pois levantamos a sesión. Moitas gracias a todos e disfrutade do verán os que poidades, ou poidamos. Moi ben, igualmente. Un saúdo. Gracias, igualmente.